A Consellería do Mar porá en marcha este mesmo mes un sistema de reinstalación de moluscos procedentes das zonas catalogadas como C, que se estima que permitirá recuperar en Galicia unha produción dunhas 450 toneladas anuais máis de moluscos bivalvos que xerarían alrededor de 6 millóns de euros de valor no mercado. Son as estimacións ás que se referiu a Conselleira do Mar, Rosa Quintana, durante a presentación que realizou os representantes de todas as confrarías galegas da nova zona, na que se reinstalará temporalmente o molusco bivalvo vivo e que está ubicada na Mariña Lucense, dentro do termo municipal de Xove. Levamos perdidos moitos mariscadores, moitas mariscadoras. Por poñer algún exemplo, na ría de Pontevedra, en Pontevedra Xolo Urizán, dende o ano 2005 se perderon máis de 200 postos de traballo. O mismo pasa na ría de Coruña e na ría de Ferrol. Intentaremos que todos os cartos que hai no programa operativo se destinen para rexenerar as zonas de produción e conseguir que as nosas zonas cada vez vayan a máis e cada vez produzcan máis. O novo sistema anunciado pola Conselleira dá cumprimento ao regulamento do Parlamento Europeo e do Consello do 29 de abril de 2004, polo que se establecen normas específicas de hixiene dos alimentos de orixe animal e no que se contempla a viabilidade de extracción do molusco para consumo en fresco sempre que se reubique previamente nunha zona declarada de reinstalación ou ben logo dun proceso de transformación que elimine os microorganismos patóxenos que puidera conter. En base a este regulamento, a Consellería do Mar analizou o litoral de Galicia para atopar unha zona que reunira os requisitos técnicos-sanitarios para ser catalogada como zona de reinstalación. O lugar cumpriu as características óptimas para a reubicación temporal do molusco sen que supoña ningún tipo de problema para o medio mariño ou costeiro da zona e o de Morás, no termo municipal de Xove. Recuperar a posibilidade de traballar en extracción, crearemos postos de traballo, manteremos os ingresos, nós temos un obxectivo como mínimo de recuperar un valor de 6 millóns de euros e unha capacidade de poñer no mercado 450 toneladas máis de marisco procedentes das nosas rías, de marisco de calidade. É un sistema, como podedes ver, controlado desde o orixen hasta o consumidor, con todas as garantías técnico-sanitarias. O procedemento de reinstalación contempla a recollida dos moluscos na lonxa das confrarías de orixe, o seu transporte ata a zona de reinstalación, o manexo, control e vixilancia dos lotes estabulados, o aseguramento da produción estabulada, a toma de mostras e o envío para a súa análise e retorno dos moluscos xa aptos para o consumo ata a correspondente lonxa de orixe. Será un sistema totalmente controlado de principio a fin, sanitariamente seguro e non acarreará ningún coste para ningunha das confrarías que se inscriban. Este sistema vai permitir que todos os mariscadores, sen excepción, poidan recuperar a súa actividade normal ao tempo que se dará lugar a unha rexeneración máis eficaz e eficiente da zona, que evite a presenza de furtivos. Abrirá, ademais, a posibilidade de crear novos postos de traballo, coa dotación de novos permisos de explotación nestas zonas que, a todo agora, era inviable. As confrarías de pescadores de A Coruña, Ferrol e Barallobre veñen de manifestar a súa oposición á decisión da Consellería do Mar de dar fin ao plan especial para as zonas C e ao plan de comercialización proposto. Cogemos el marisco las rías, los llevemos para Morás, para cerca de Xove, de Lugo, y allí que pasen 10 días de depuración y después los volveremos a traer para las lonjas y venderlo otra vez en lonja. Para nosotros es imposible eso. No por capricho ni por nada, pero nosotros llevamos 4 años trabajando en un plan de dinamización. Según as confrarías, a existencia destas zonas C contaminadas por bacterias fecais é debida á falta de depuradoras de augas residuais no caso da ría de Ferrol ou aínda véndoas como na Coruña teñen unha rede de colectores insuficiente que ocasionan vertidos frecuentes. Esta ausencia de depuración e con vertidos incontrolados provoca non só a contaminación das augas, senón tamén o incremento da sedimentación. Os principais bancos marisqueiros das rías están sepultados baixo capas de fango que fan imposible a vida do marisco. As tres confrarías presentaron o mes de marzo ante a sociedade galega un manifesto con unha proposta de recuperación das rías e dos bancos marisqueiros. Estes colectivos queixase de que non recibiron resposta de ningunha administración, nin houbo outras alternativas máis que o plan deseñado pola Consellería do Mar, polo que estudan adoptar medidas de protesta. Si no tenemos un plan de dinamización para cobrar, el marisco no nos da la talla, no podemos ir al mar. Entonces nos tendríamos que pasar todos para el paro. Nin a ría da Coruña nin o Banco das Pías poden producir marisco para soster a normal actividade marisqueira e proporcionar un salario que permita sobrevivir aos traballadores do mar pola situación antes explicada e da que non se crean responsables. Para poder extraer marisco, antes sería necesario facer as depuradoras e rexenerar os bancos.
A conselleira do Mar, Rosa Quintana, mantivo o martes unha reunión en Ferrol cos responsables das confrarías da zona para reafirmar a intención da Xunta de Galicia de sanear a nosa ría. Un compromiso que ten como horizonte objetivo o ano 2014. E eu lle quero transmitir aquí neste sentido a máxima tranquilidade a todo o sector, posto que, por unha parte, a miña consellería é unha consellería que se debe de preocupar, como vos decía, de buscar eses proxectos que fagan máis viable a este sector produtor. Teño claro que hai un compromiso de todo o Goberno da Xunta de Galicia de seguir abordando ese compromiso que temos de ter todas as rías saneadas no 2014. E está claro que todo aquilo que signifique actuacións directas da Xunta de Galicia se van a seguir abordando para conseguir ter o compromiso que hai as rías saneadas no 2014. Non obstante, dende a Consellería son conscientes de que todos os cambios son difíciles no seu comezo, pero beneficiarán o conxunto dos mariscadores que teñen no mar o seu modo de vida. Cualquier cambio que se faga dentro do sector pesqueiro costa traballo, e isto realmente é un cambio moi importante, porque deixar de percibir unhos cartos por un convenio, un sistema que viñan mantendo dende o ano 2006, algunhas e dende o 2007 outras, e por eso supoño que estarán un pouco preocupados. De todos os xeitos, eu acabo de estar co patrón maior da Cofradía de Ferrol e con dous dos directivos da súa organización, e a verdade é que ven que este é unha solución a un problema que tiñan hasta agora. O que máis lles preocupa son os plazos de tempo, non? Se queixan un pouco de que na zona que podrían ir a traballar agora non hai marisco suficiente para comercializar, e, bueno, o que sí estamos todos convencidos é que a Consellería do Mar o que ten é que abordar aqueles proxectos de regeneración, que estamos dispostos a oír as propostas que les teñan para abordar estes proxectos, e empezar a traballar como un sector profesional normal. Non é un sector que queira vivir de subvencións, e entonces eu creo que estes convenios estes últimos anos un pouco estaban abocando a que a xente deixara de quererlle a playa e deixara de traballar nas playas como viña facendo hasta agora. Eles están moi contentos co proxecto de regeneración que abordamos o ano pasado, porque viron que funcionou e que lles está dando moito marisco, e creo que esos son os proxectos que realmente temos que abordar dende a Consellería. Entón, todos os cartos que teñamos, dende logo, mientras eu sexa conselleira, os vou a destinar a recuperar estas zonas de produción e a conseguir que os mariscadores cada día vivan máis, vivan millor, pero vivan millor do seu traballo, e non con esa eterna imaxen que teñen moitas veces diante da sociedade, que son os sectores que queren vivir de subvencións. Eu estou convencida que a inmensa maioría do sector pesqueiro, marisqueiro e acuicultor de Galicia o que quere vivir do seu traballo e o que necesita é que as administracións lle axudemos nesta línea de ser capaces de vivir do seu traballo, non? Por iso, bueno, eu creo que o malestar que había o mellor foi pois por as datas nas que se lle presentou, por a premura do tempo, pero eu presentei no mismo momento a todas as cofradías unha vez que tuven os resultados que acreditaban que este proceso se podía poñer en marcha. Quero sempre un trato igualitario para todo o mundo e non quero que porque teña máis ou menos acceso a unha cofradía ou a un patrón maior ter un trato prioritario con esa persona. Creo que o sistema que sempre busquei foi a máxima claridade e transparencia con todos, e os quero tratar a todos exactamente igual. Por iso me pareceu a mellor fórmula convocalos a todos na Federación Galega e informar a todos ao mesmo tempo. Os produtos do noso mar teñen unha calidade excelente e gracias a esta solución da Consellería se lle poderá dar saída no mercado a unha importante cantidade de moluscos ocupado ata o momento por produtos doutras procedencias.